Ourense despediu a Entroido coa octava xuntanza da Veiga, unha cita que reunía a centos de veciños e visitantes que non querían perder o desfile no que participaron unha vintena de agrupacións chegadas de toda a provincia. E os primeiros en abrir a comitiva eles e elas, o Fulión da Veiga, acompañado polos charrelos e as vacas, facendo as veces de anfitrións. Desde o bolo chegaba o Fulión de Buxán coas súas máscaras. Co Fulión Penouta e Ramilo chegaban os primeiros boteiros. En Xinzo non hai fulión, pero hai gaiteiros. Os da Limia participaban nesta xuntanza cunha recreación do Oleiro e, por suposto, non podía faltar ela, a raíña do seu Entroido, a pantalla. O bo tempo, tras semanas de chuvia e frío, animou a gozar da tradición neste concello da alta montaña ourensá. Co son dos bombos e as chocas na Veiga puñan o broche o tempo de Entroido.